Buscábamos un espacio onde poder expresarnos a nivel de que queríamos de Marea para as eleccións municipais, e o interese que está despertando maniféstase en que neste momento hai máis de 200 persoas apuntadas que pertencen a máis de 60 localidades distintas, o cal nos dá a idea de que en todo o país existe unha pulsión enorme por participar deste proceso. Cando a xente se lle dan mecanismos de participación, a xente responde positivamente, a xente gustalle participar, gustalle ser protagonista das decisións do seu espacio político. Non lle gusta que lle den as cousas feitas, gustalle ser protagonista das decisións. O pobo que máis ordena, poderíamos reconducir esa idea dentro do ámbito de Marea, e a partir de aí tomar nota de todas as conclusións que se sacaron en cada un dos encontros e a partir deles elaborar as teses de Marea para o municipalismo de 2019. É dicir, todas as ideas que Marea recolla sobre as eleccións municipais van ser achegas que emanen da propia xente que compón en Marea.